A miña opinión é que as cánticas, con todo o contorno que encontramos, non é personal e non é meu. E eu, da miña parte, sinto-me obrigada a deixar as cousas á xente de Galicia, porque é o vosso e non é meu. E por eso eu personalmente deixo todo. E sempre deixei se alguén chegou onde a min, sin preguntar que queren facer con eso. Moi ao principio que ademais un estudiante de medicina apareceu e dixo: mira, todos que estudiados veñen aquí o mellor facer isto, aquilo e despois levan as cousas ao seu país. Por favor, non fagas o mesmo, déixanos o que ti encontras. E eu, sin saber que vai haber, como vai seguir eso foi moi ao principio, que non había nin cancioneiro, ningún proxecto, dixen prometo só. E a vez pensei, como lle prometo, como podo cumplir con esta promesa. Eso foi, pero sempre teño que pensar neste rapaz que tiña esta deuda